Viches a última elita? Ainda non, pero aquí viñan unhas críticas boísimas. Que non lo ia dicir hai un ano, verdade? As redes sociais xo que che teñen. Ti fas unha curta, empezas a espallar e logo... Mi voto en mi rivoto suspirano. Que? Viches? Vin. Pois sei que van facer unha segunda edición. Home, non creo que nos volvan a chamar para facer o parvo. Nós, que nos deixamos a pel na primeira curta promocional, cando este festival non o coñecía nin Dios. Pois sei que este ano vai vir Luís Tosar. Que sí, tía, que me dixo a nai de Ángela, que traballa na organización. Ademais, dis que este ano ven Luís Tosar. Tosar? Boa, tía, que fuerte, pois temos que velo como sexa. Mira, e por que non facemos nós unha curta para o concurso? Nós? Gravar unha película? Ai, ti. Que si, tía? Mesmo co móvil, se total, o importante é o guión. E ti non querías coñecer a Luís Tosar? Tosar. Tosar sí que é un actor como Dios manda. Xa verás como deixan de dar a brasa, tanto lita por acá, lita por alá, lita. Non se sei. Se aborrece. Mira, dende que lle deron o Óscar, na cafetería non se escoita falar de outra cousa. A xente flipa con calquera cousa. E o peor de todo é que agora o festival tenche outra zona. Claro, como foi onde debutou a gran lita... Boa, xa será menos.はい、もしもし。ああ、はい、大使、いつもお世話になってます。こちらも一生懸命やってるんですけどね。北野武さんからもお電話いただいたんですけど、はい、はい、よろしくお願いします。すいません。はい、はい。Rosa Gloria, mira, eu non, non dou. Volveronme chamar de embaixada. Non damos feito, Somos Chicago, Mayumi e máis eu. Non podemos subtitular todas. Non podemos subtitular, En Xapón lita ten máis fans que na Coruña. Mi voto en mi rivoto suspirano. A ver, nenas, a ver se vamos espabilando. Ai, filliña, estes profesores limpan fatal. Desde que hai os recortes, xa ves. Os de árabe e os de francés ainda son moi limpiños. Pero os de italiano, o peorciño que hai. Luís Tosar. Non sei quen é. Pois a min a que me gustou foi aquela na que salvaba o mundo dunha invasión extraterrestre. Va, os homes sempre igual. A min gústame esa na que namora. E esa outra na que se ergue unha mañá e descobre que xa non é ela. Sí, esa é boísima. Pero bueno, aí xa estamos a falar de cinema de autor, Claro, e logo por que pensas ti que lle deron o premio en Sundance? Que non lo ia dicir. Mira, e ti crees que nos daría un papel este ano? Ai, non. A min despois que non me viñen que lles faga un papel. Por Dios, se este tío non sabe actuar. Bueno, eu confeso que na que fai de atracadora de banco gustoume bastante. Que dis? Bueno, nesa en concreto non está mal. Pero o importante é o guión. Aí falache. Boa, tía, que nervios. Falta pouco para o festival.
E ti crees que a nosa curta ten posibilidades? A nosa curta, arredemo, a couga nena, e logo ti agora que te crees cineasta. E polo que estou nerviosa é por listo azar. Sí, ó. Bueno, ahora unha vez que xa gravamos, aí vexo máis xeito isto de facer películas. Sí, o tío que lleve xeito e os cartiños que podemos gañar. Iso tamén, ademais, ahora estou sen un peso. E oides eso? Imos mirar a ver que pasa ali. Non será listo azar? Imos! Lita, pero que fas aquí? Non me digas que viñeches pro festival. Non, Rafiña, volvín porque como na casa non se están ningures e ali en Hollywood hache moito estrés e moito caos e despois a xente dali non che vise tan ben como na Coruña. Aí sí que tes razón, aí sí que tes razón. Claro. Aí a tes, xa ten o seu final feliz. O seu final. Made in Hollywood. Nin técnica, nin actores, nin gaitas. Só decías ti. O importante é o guión. Ai, canta razón tes. Mi voto en mi rivolta.